Xa está o meu home chegando tarde á cena de Nadal por culpa de ir tomar os viños por aí. Arre, carallo. Menos mal que este ano non pode beber porque está antibiótico e non lo paso. Vou ver. Ai, ves No, bo! Ves bo! vou ver que... Deixa-me Pacucho do bar. Paco, vas ver. No, ver. Vou ver. Ti non dixeses que non ibas beber que estás antibiótico? Tranquila, tomei medidas. Que medidas? Tirei os antibióticos. Tranquila. A ver, de que te cabré? Antonia, Que queres? que hoy es Nochebuena y mañana Dios dirá. Mañán resaca. Mañana igual está obligatoria mascarilla no espacio exterior. ¿Mañana qué? Os cubiertos. Tuve que comer queixo para beber barco libres, que non me entraba máis. Con os cubiertos que xa está a cena, veña, espabila. Ostras, carai, hostia, me pa aquí. Miña nai, Oxe, la Justino, Que túa nai? Miña nai é como a Max Verstappen, está cando hai que estar, Que túa nai? Que tía, Señor. Señor. Túa nai? Miña Túa nai. nai? Levo eu toda a tarde facendo a cena. Toda a tarde. Antonia, como vas a estar tú pola tarde cociñando se estuvemos os dous xuntos mariscando toda a tarde na playa, Antonia? Por favor. Paco, eu hoxe non fui mariscar, Paco. Non fui mariscar. Pero como non podes mariscar, Antonia? Tú aí estás ben. Que estuvemos toda a tarde xuntos mariscando e cando acabamos, arrimámonos á pedra aquela, bim bam. Antonia. Antonia, por favor, céntrate. Acabamos de mariscar e botamos un chiquilín. Sí? Pois ti saberás con quen botaste o chiquilín porque fostedes ti e Pepo da Corbeira nada máis mariscar. Bueno, foi moi pouco tempo, sería 5 minutos. Empezaches a beber cedo? Ou como foi o conto? Sí, un pouco. Tranquilo, xa te digo, hoy é Nochebuena. E mañana Dios... Onde vai o teu fillo? Onde vai o manganto do teu fillo? Na cama. Mi madre, que na cama, ás 10:30 da noite na cama. Comeu e foise deitar, foi dormir a siesta e non se levantou. Que queres? Pero vamos a ver, que son ás 10:30 da noite, ten 37 anos, nin estudia, nin traballa. O sea, non se levanta ás 10:30 da noite. A esta hora hai mitad da familia real levantada xa. No. Deixa ouvir. Paco! Que? Noche de paz, noche de amor. Ves, Antonia, eu esta medida, si a vexo máis acertada. Obligatorio levar un panetone na cabeza en exteriores. Sí. Pero que faz con panetone na cabeza, animal?
Dixécheme que puxera un gorro navideño e este pareceume moi práctico. E vago hasta para comer por non estirar o brazo xa ten. No. E vai no mangar que no ensayo mando outro. Vai no mandar para diante, listo. Nin axudache a túa nai a facer a cea, me cago na mano. Da igual, Paco, da igual. Non dá igual, claro que non dá igual, Antonio, non dá igual. Túa nai preparando aí a cena total e tú na cama como a sempre. Eu son negacionista do Nadal. Ai, ele é de Djokovic. Ele é negacionista do Nadal. Negacionista do Nadal eres, pero todos os anos. Entón, por que escribes todos os anos a carta de Papá Noel? Home, porque tontos son, pero non son tonto de todo. Pois que sepas que este ano Papá Noel vaiche a traer o ordenador que pediches. Toma! Agora quen é o tonto? Dimo tú. Pero vamos a ver. Serás desagradecido. Teus pais traballando, lombrando o lombo aí, mariscando toda a tarde para darche os teus caprichos ao señorito, É que ten que ver. Papá Noel non vai mariscar. Aí ten razón, Josiño, Paco. Papá Noel non vai mariscar. Pero que Papá Noel? Papá Noel! Pero os regalos... Hola, niños. Hola. Sí, no. No. Sí, neno, sí, Papá Noel vai mariscar. Bueno, el non vai. Non vai. Manda outro, van os elfos, porque el non fai, el non se mancha. Como a Pedro Sánchez, non se mancha. Papá Noel é como a min. Sí, como a ti. Sí, como a ti. É dos meus. Sí, como a Pedro Sánchez, de non facer nada, sí, perfecto. Vale. Veña, vamos cenar que non vai prestar a cena. Vamos con langostino. Tú as cabezas, chúpalle as cabezas. Para! As cabezas era máis, Que non se empeza a comer hasta que estemos todos na mesa. Parecíame a mí que faltaba alguén. Que ben, bigota rocé. Ben teu pai. Meu pai. Vai vir o avó. Sí, Vai visitar meu pai. sí. Bueno, eu, por mí, Paco, No, Paco. vou me deitar. Paco, non seas un neno pequeno, Estou moi cansado. Paco! Voume masturbar a dormir. Papá teñe medo Tranquilo. avó. Que tes? Papá teñe medo avó. Papá teñe medo avó. Non teño forza nin para darlle, voume deitar unha hora. Paco, por favor, que é teu pai, coño. Hasta lunes, veña, hasta logo. Chao. Josiño, díxenche que non se empeza a comer hasta que chegue teu abuelo. Hai moito tempo que non vexo a avó. Como estará? Ten que estar estropeadísimo, Que tal? Que tal, familia de anormales? Que tal, don José? Que tal? Como está? Séntese, don José. Antonio, séntese. sentareime cando me dé a gana, vale? Que tal, Josiño, Como vamos? Ai... Ti sabes por que che puxeron Josiño? Por ti. Exacto, para joderme a min.
Porque cando preguntan sempre por José ou dos mariscadores, hai alguén que pregunta, pero que José? O grande ou o pequeno? Bueno, don José, a ver, todo el mundo sabe que ti eso... Quero dicir, todo el mundo sabe que ti Deixa neste estar, caso... Antonia, deixa estar, vale? Bueno, Josiño, bueno. E polo que vexo, todo segue igual. Non sabes que facer coa tua vida, non? Bueno, tiven varias ideas, pero tumboumas papa todas. Non, xa me dixeron que ideas tes moitas, case todas moi tolas. Pero supoño que non son túas, verdade? A verdade é que normalmente son idea do Changui. O Changui? Sí. O Changui? Sí. Pero onde andas con ese elemento? Co Changui? Pero como andas con esas compañías? Mona! Non ves que te podes estropear? ¡Don José! Non se canse, don José, non se canse. Josiño, ven pa aquí pa meu lado que teu abuelo non che pode pegar que ten o brazo esquerdo mal. Ven pa cá. A min a esquerda non me interesa, vale? Como dicía Fraga, está a dereita e logo está o outro. Senta, hostia. Bueno, e digo eu, ou pregunto, non falta alguén na mesa? Sí, o espírito navideño. No, no. A ver, onde está o meu fillo? O teu home? O teu fillo O meu fillo? está na cama. Na cama! Na cama! A estas horas! Con 65 anos! Que non estudiou na súa vida, que non deu un pau á auga! Se xa están os da Casa Real a pé! Bueno, os que están en España, os que están en Abu Dhabi seguirán deitados, pero joder! Como é posible? Por que dis que papá non fai nada se vai todos os días a mariscar? Josiño, quen vai mariscar? O teu pai vai á praia, a que colle a meixa é a tua nai. Eu non é. Eso é verdade, don José, sí, señor, sí, señor. A ver, pois que se levante agora mesmo, porque Froilán a estas horas xa ten 25 merluzas, de aí para arriba. Paco! Don José, por favor, teñamos a festa en paz, que hoxe é a noite boa, sí? Imos a ter. Vale. Francisco! Bos días, princesa. Bos días, princesa. Vas bailar. Que? Non, Escoitábase tronar desde fora. en soños, non? Bos días. Non pensabas levantarte para saudar o teu pai? No. Estaba esperando que me viñera a ler un conto, papá. Un conto. Bueno, home, pois sí, vouche ler, pero vouche ler a cartilla, mona, a cartilla! A cartilla! Ya! Don José, non se canse. Non foi para tanto. Anda, séntate e déixate de contos. Una puta que hostia me metete. Abandono o sketch. Non me interesa. Paco, ponte aí, anda. Don José, por favor, Esta familia é un pouco teatral, eh? deixa estar que estuvo toda a tarde a mariscar, está cansado, home, está mariscar? cansado. Aparte fixen o amor con Antonio da Coruxa.
Queres que no? Ainda por riba hai que escoitar eso. Seguro que é certo, porque de mariscar nada. O que pasa é que veu cunha prea de carallo. Se xa se correu a voz por todo o pobo, se ata grabou un vídeo sen gallubos. Seguro que con ese, Que fixeu un TikTok. TikTok. O helicóptero. Fixeches sentir todo o helicóptero. Mola! Mola, pero ti que dis, hombre? Que dis, conseña, a ver se madurades nesta puñetera familia dunha vez? Está caendo moi repartido como a lotería. Na illa da Rousa, de aí debías ir mariscante. Bueno, a ver. Paco, agora en serio, abre os ollos, mírame. Abre os ollos, Paco, que parece que sigues dormindo, pero non lle vas contar nada ao teu pai despois de tanto tempo, coño. Paco, chegou o momento. Claro. Dille a teu pai o que lle tes que dicir. Paco, Non lle podo contar. Como lle contes o que igual se cabrea. Cando me cabrei eu! Cando me cabrei eu! Joder, cando? Séntate aí, coño! A ver, Como será a cousa na casa dos Charlín? non lo sei. A ver, vamos a ver, dime o que me teñas que dicir. Que, papá... Díxome mamá... Papá, mamá, ai, que bonito. Díxome mamá que tú... non eras meu pai. Pois sí que sería unha alegría. Pero non mo creo. E a ver. Quen che dixo esa barbaridade? Mamá, Mamá. no, porque ti non te acordas que mamá sempre dicía o teu pai é o mellor actor de Galicia. E ese son eu, fillo. Pero non te acordas que mamá estuvera moito tempo de figurante en Mareas Vivas. Non mo lembres. É a única serie na que non participei, merda de casting. Con perfil quedou eu de mariñeiro, de lobo de mar, joder. Pois, como estuvo moito tempo en Mareas Vivas mamá, Sí. tracatrá. Entón, son fillo de... Cala. Sí, Melgacho. non. De Luis Tosar. Luis Tosar. Luis Tosar, iso sí que me cabrea, Luis Tosar. Pero que carallo fala todo o mundo de Luis Tosar, mona. Luis Tosar. Quen carallo Luis Tosar? Este meu pai ten razón o avó. Non madura é o carallo.